Zarpado o diésel e co sol a punto de se poñer no horizonte, era a hora perfecta para tomar unhas cervexas. Sentáronse na cuberta na borda, exceptuando a Johnny, que continuaba ali de pé, mirando a posta de sol. «Todo ben?» preguntoulle a moza. A verdade, Olivia asentiu. nunca me sentira tan relaxado como me sinto nestes momentos. Home, pareceme máis ben un soño. Tantos anos nese circo, e ao final que suceda isto. Cústame crelo. Iso sí, botarei moito de menos a Cesius. Era como un irmán para min. Ofrecinlle sitio aquí e non o aceptou. Olivia baixou a mirada e botou a man ao peto onde estaba a bola de cristal. Seu pai pertenceu á Mariña Española. Ademais de vir dunha familia acomodada. Pode ser pirata non o leva no sangue. Sabes? A mirada que tiña hoxe nunca antes lla vira. Tal vez sería por marchares cada un polo seu lado? Non me refiro a esa mirada. Refírome a como te miraba. A ti, non a min. Nunca se parou con ningunha muller. E iso que tiña moitas fans, que toleaban por poder estar preto del. Sempre atendeu ao traballo, nada máis. Olivia ruborizárase. Pensei que che gustaría que viñese con nós. Non me enganas. Pero el sabe cuidarse moi ben. E sei que o volveremos ver. Diso estou seguro. Sentouse na borda a carón da rapaza e esta deulle unha cervexa fresca, brindando ca súa e brindando todos despois. Observaron a posta de sol sen mediar unha palabra, disfrutando dela e dos frescos traguiños aqueles. Cando a lúa estaba a piques de saír, Mou recordou: «Rapaces, ao final non paramos na aldea». Uns botaron as mans á cabeza, outros soltaron un pecado e outros simplemente puxeron cara de despiste. «E agora que? Damos a volta? Ou deixámolo para outro día? Porque así de noite...» «Vai mirar onde estamos exactamente e ver que podemos facer». Mou obedeceu a súa capitana e subiu á cabina. Mentras tanto, Johnny, ven comigo, que che vou amosar o barco. Tras ensinarlle cada recuncho despois de pasar polo cuarto das armas, onde o pequeno colleu un par de espadas facendo un bo numeriño, colgando as do cinto tras os aplausos de Olivia, foron ao camarote. «Mira, aquí é onde durmen Vidro e Marte, nesta litera daqui. O máis novo durma arriba porque así é como dormían na casa e é como máis cómodos están. Xa ves, tes 4 camas e 4 hamacas onde escoller. Ah, e armario están a usar un, ti podes usar outro se queres, total, sobra no sitio». E o rapaz onde durme? Mou durma arriba, na cabina. Decorou no seu gusto e prefire estar ali. Así sempre está atento a calquera problema. Eu, ben sabes, durmo no camarote que era de meus pais. Mañá presentareime ben aos mozos. Co teu permiso, gustaríame deitarme xa. Hoxe foi un día moi longo e extraño. Paréceme perfecto. Ademais, voulle dicir a Mou que bote áncora por aquí se non hai problema, e xa retomaremos o rumbo pola mañá. Ti síntete como se fose a túa casa. Moitas gracias, de verdade. Estou aos teus servicios. O pequeno dirixiuse á cama que estaba ao lado da litera dos irmáns. Boas noites, capitana. Boas noites, Johnny. E faime un favor. Cando queiras fumar, procura non queimarmo o barco. E botaron a rir. Olivia entón parou de golpe. Dígocho en serio. Fuma pola fiestra ou na cuberta ou busco en cinceiro, pero coidamo diésel. Non te preocupes, claro que te cuidarei. Ademais, se me dis que este coma na casa, eu a miña nunca lle prendería lume. Perfecto. Deica mañá, espadachín.
A moza deu a volta e subiu a cuberta. Dun berro, dixo llamou de quedar ali, e este non puxo inconvintes, así que pasaron a noite naquelas tranquilas augas. Cas primeiras luces do día decidirían onde dirixirse para proseguir a súa aventura. As aves mariñas enchían o ceo amaecido cos seus cantos, mentres unha enorme balea estaba a pasar por debaixo do barco cando deu un golpe nel, sen querelo. Os piratas despertaron sobresaltados. Pero que? Vidro acababa de despertar e, co susto, non recordou que estaba a dormir nunha litera. Botou unha perna fora e... A súa adormecida cara bateu en todo o chan do camarote. Oi! Pero que faz, irmán? Estás ben? Uf! Perna esquerda. A condenada perna esquerda. Johnny sentouse na súa cama e soltou unha pequena risiña, do que se deu conta Marte e fixo o mesmo. Ride, ride. E de seguido vestíronse e subiron a cuberta para ver que acababa de suceder. Olivia e Elvis estaban xa ali, a falar co navegante, cando os tres mozos chegaron onde eles. Anda! Bos días! Que, vos tamén vos asustastes? Contra, Vidro. Pero que che pasou na cara? Un golpiño de nada. Xa sabes, despertar de golpe, que non é san. Un golpiño de nada. Veña, Vidro, se casa deixa a cara no chan. E riron a gargalladas, todo salvo o accidentado, que non lle facía nin chisco de gracia. Xa está ben, Podese saber que foi o que bateu? Pois foi unha balea. Berrou Mou dende o alto. Sentín o golpe e collín o catalexo e era iso. Tiñades que vela dende aquí en riba. Foi increíble. O caso é que o barco non lle pasase nada. Marte, podes botarlle un ollo e despois, se vos parece ben, almorzamos? Como sempre, a todos lles gustaban as ideas da capitana. Dirixíronse á cociña e sentaron na mesa, mentres ela se dispuña a preparar café e unhas torradas para todos, e Marte baixaba a mirar se houbera danos, os cales non existiron. 20 minutos despois, entre risas de recordar o accidente da mañá, Olivia dirixiuse a Johnny. Johnny, que tal pasaches a noite? Conciliaches ben o sono? A verdade é que me quedei só pa o momento. De feito, ni me enterei de cando se deitaron estes dous. Alégrome moito. Sorriu e deulle o último sorbo ao seu café. Pois veña logo, contanos cousas de ti para coñecerte mellor, non che parece? Sí, tes razón. Vexamos. Nací nun lugar... E continuou a falar, contando a historia de toda a súa vida, onde mencionou a cidade propicia, o gobernador, a seus pais, a súa querida amiga Sara, o falecido Gutiérrez, o seu prácticamente irmán Cesius, os outros maleantes. O caso foi que con tanto falar xa deran as 12 do mediodía e o barco debía ser limpado un pouco. Repartiron as tarefas e puxéronse mans á obra. Ás 3 en punto polo reloxo estaban todos na cociña de novo. Estiven pensando que imos precisar un símbolo para a bandeira do barco, porque así con velas grises e co mascarón simplemente han pensar que é o de novo. Que vos parece? Pois a verdade é que tes razón. Eu xa cando colgamos as velas pareceume que quedaba moi triste, e que menos que ter unha insignia propia. Pois si é unha boa idea. Esta tarde voume dedicar a deseñala, e Elvis vaime axudar, pa que sí. O moniño pechou os ollos e frotou a súa cabeciña contra o brazo de Olivia. Que comemos hoxe? Marte encargouse de preparar o xantar e para non enredar demasiado, xa que non era cedo precisamente, fritiu unhas patacas e uns filetes de polo. Vidro quixo axudarlle, pero nada máis a chegarse á cociña, o aceite da tixola saiu disparado cara ao seu brazo. Au! Como queima.
Pero Vidro, ti hoxe estás parvo. Anda, vaiteme daí, non che vai a ser peor. E mete iso en auga fresca. O pirata accidentado saiu a coberta queixándose da súa maldita perna esquerda e recolleu un cubo de auga salgada para meter o brazo nela. 5 minutos despois xa estaba o xantar feito. Pois iso, a tarde imola dedicar a deseñar iso. Vos credes que fará falta algo máis? Porque hoxe podémonos poñer a iso a pensar que se precisa algo que se nos escape. Mou, como andamos de ruta? A aldea Glauca está a 6 millas a estribor de aquí. Mentres chegamos podemos pensar niso. Calculei a velocidade que alcanza este buque e pode percorrer unha milla en 5 minutos, polo que en media hora estaremos ali, ou sexa, a iso das 5. Pero despois, entre unhas cousas e outras, vai nos dar a noite. Así que podemos parar no porto de Ponteferruxe e dormir ali amarrados. Pareceme boa idea. Así na aldea podemos coller o que precisemos, facémoslle unha visita á vosa familia, descansamos e pola mañá partimos de novo. Por certo, xa que imos á aldea, podemos cruzar Ponteferruxe e ir á túa illa. Mou cortou en seco. Non é necesario. Cando fagamos o que acabas de dicir, partimos para cumplir o teu cometido. A illa xa irei cando rematemos. Diso non vos preocupedes. Unha expresión extraña invadiu o seu rostro, do que se dou conta a capitana, pero preferiu non seguir preguntando. Esa parte da súa vida quedaría pendente para outra conversación. Está ben? Vidro, tócache fregar a ti, e sen romper nada, faime ese favor. Marta e Johnny, pensade que cousas necesitamos. Elvis, mansa obra, e Mou, rumbo á aldea Glauca. E partiron sen demora cara ao seu próximo destino. Capitán! Ponteferruxe á vista! Asobaron a borda e vírona. Unha gran ponte levadiza alzábase ante eles. Baixo esta había unha cabina cunha luz de cor vermella prendida. Olivia dirixiuse á panca do lado do temón, xa que lle instalaran un gran freo para paradas de emerxencia que non precisasen soltar a áncora, como nese caso. Ao lado dereito da ponte podía verse a aldea Glauca. Todas as casas eran semellantes, tanto en tamaño como en cor. Pequenas, de 2 plantas, cunha gran cheminea e paredes brancas. O lugar viña sendo un cuarto de Portofeluxe. Miraron á esquerda e ali víase punta de frecha, cun número de casas similar ao outro, aínda que os tellados eran puntiagudos e con moita flora por todas partes. A ponte comezou a erguerse, metade para cada lado e, cando cada parte estivo perfectamente izada, a luz cambiou de vermello a verde. Olivia baixou a panca e o barco puxose en marcha de novo. Mira, irmán, estamos na casa. Marte miraba a aldea con melancolía e Vidro botoulle un brazo por riba dos ombreiros. Estaban de volta. Cando xa o barco estivo amarrado no porto, Olivia reuniu a todos na cuberta antes de baixar. Ben, dicídeme se vistes algo que falte no diésel. O boceto para a vela xa o teño, pero non volo vou ensinar ata que este listo de todo. Eu quería mirar se atopo algunhas cartas máis de navegación, porque estas que temos non sinalan todos os detalles. O primeiro en falar foi Mou. Despois falou o maior dos irmáns. Johnny e eu percorremos todos os recunchos do diésel e pensamos que poderíamos instalar algúns aparellos que nos facilitasen a viaxe. Armas e instrumentos de navegación temos. O beixiño falou de seguido. Diso estamos ben servidos, salvo esas cartas que teremou, pero pensamos que algunha tecnoloxía non lle viría mal. E resulta que teño un amigo que vive aquí, nas aforas da aldea, que entende desas cousas, e podería botarnos unha man. Que che parece?
Olivia quedouse mirando ao antigo membro do circo e de contado mirou para os demais. A continuación, sorriu. Que boa idea, pero... como facemos co barco? Alguén debería quedar nel, pois co ouro que temos abaixo nunca me vou fiar un pelo. Está ben, faremos así. Marte, Vidro, Elvis e eu iremos facer esa visita. Johnny, ti quedarás no barco. Na mentres, Mou irás a por esas cartas e unha vez que remates volverás ao barco. Entón cambiarás o posto a Johnny, que irás a xunto ese amigo teu. Entendido? Todos responderon o mesmo. Entendido. Mans a obra. Johnny quedou sentado na borda, fumando un cigarro e mirando como os seus novos compañeiros se separaban ao baixar ao pobo. Mou seguiu de fronte, pois a tenda que se dirixía xa a coñecía de cando vivía na illa. Os outros 4 tiraron á dereita. Polo camiño, Marte contoulle á capitana un pouco sobre a súa nai e a súa casa, que estaba xusto no fondo da aldea. Cando chegaron, detivéronse na cancela. Chegamos. Esta é a nosa casa. Os 2 irmáns estaban radiantes e os seus ollos alumeaban felicidade. Esa que está aí a vosa nai? Olivia sinalou a unha muller que estaba rincando unhas ervas nunha pequena horta situada a un lado da casa. Vidro viuna, saltou á baia e botou a correr cara a ela. Mamá! A muller virouse, asustada e, ao ver o seu fillo máis novo, ergueuse e botou a chorar camiñando cara ao rapaz. Mamá! Deulle unha aperta enorme, levantándoa cos seus fortes brazos, o que a facía semellarse a unha nena xa que era moi baixiña. Ai, meu neno, Bicouno varias veces na meixela. que fas aquí? Que alegría máis grande. Volveu no bicar. É teu irmán? Estou aquí. Marte, Olivia e Elvis camiñaban polo sendeiro que ia dar á casa. El adiantouse e abrazouna. Os meus pequenos, que guapos estades. Notase que a vida en Portofeluxe é moito maior que aquí. Tanto tempo facía que non viñades por casa. 2 anos? 3? 2 e medio para ser máis exactos. Vidro sorría. Olivia pensou que se transformara nun rapaz de poucos anos por un momento, con aquel amor de fillo a nai e de nai a fillo, e cunha inocencia que até ese momento aínda non descubrirá. E esta rapaciña quen é? Dixo a muller mirando para Olivia cos ollos abertos de par en par. Botaches moza, Marte. Moito me alegro, xa cheran horiñas. Vas cumprir os 30 e ainda me estás solteiro. Aínda que... Puxo unha man diante da boca e falou en baixiño. non che será moi moderna. Eu non vexo que vaya moito co teu estilo. Marte ruborizouse de tal forma que non puido mirar a Olivia a cara por un bo anaco. E, aínda para rematar, Vidro deulle cun cóbado e díxolle tamén en voz baixa. Mas quixeras, verdade, picarón? Olivia non pudo aguantar a risa e soltou unha gargallada. Hola, señora. Tendeulle unha man. Son Olivia. Encantada. Non lle dixo de primeiras que era a capitana dos rapaces, así que Marte apurouse a falar. Verás, mamá, xa non traballamos en Feluxe. Ofreceusenos a oportunidade de sucar os mares e aceptamos. Solamente fai 4 días disto, pero témolo moi claro. Queremos ser como a papá. Como? Estades a navegar? E quen é o voso capitán? Ou navegades por libre? Os dous mozos miráronse e a continuación miraron a Olivia. A muller mirouna e deuse conta dun detalle. Levaba un gran sombreiro de coiro marrón, armas colgando do cinto e uns sinistros cranios nos sombreiros, sobre unha capa negra de plumas. Oi, oi. Pasade dentro. Pareceme que tedes moito que me contar. O navegante chegou á porta da tenda. A situación recordoulle a pasada facía uns días, cando baixara por provisións para o que sería o seu novo hogar. Pero, cando puxo un pé dentro, os recordos da súa infancia asaltárono. Mou foi o terceiro en nacer. A súa familia, humilde
Vivía na illa a punta de frecha. O seu pai era pescador e a súa nai facía mapas, xa que pintar sempre fora o seu. Ela ensinoulle aos seus 3 fillos a arte de trazar mapas e seu pai levábaos de pesca para que coñecesen mellor as augas. Pero un tráxico día, cando toda a familia saíra a mar, desatouse unha tormenta. O barco no que navegaban, un pequeno barco pesqueiro, non puido aguantar as azoutas do temporal e todos caeron ao mar. A pesar dos seus amplos coñecementos marítimos, faltáballes coñecer unha importante cousa: nadar. O rapaz, que daquelas tiña 12 anos, intentou axudar a cada membro da súa familia, un a un, unha e outra vez. Cando viu que non estaban sós na auga, o pánico aumentou. Un grupo de kenjas nadaba en torno a eles, e para rematar, a mala sorte fixo que as ondas arrastrasen unha táboa do desfeito barco, que bateu de cheo na súa cara. O neno perdeu o coñecemento e cando espertou, estaba deitado na area. Non había nin rastro da súa familia. Soamente á praia chegaron restos de táboas do barco, esnaquizadas polo temporal, e incluso algunhas manchadas de sangue, con marcas de dentes como os das kenjas. Notou unha forte dor na orella esquerda e, botándolle a man, notou que tamén sangraba e que lle faltaba unha parte. Unha mordedura que lle recordaría o resto da súa vida o que viviu tal día como aquel. O tempo pasou e os corpos nunca apareceron. Mou non tiña máis familia, así que comezou a traballar trazando mapas e pescando para poder sobrevivir, polo que tivo que mudarse a Portofeluxe, onde a demanda de pescadores era maior. Nos seus momentos libres baixaba á praia a nadar, pois quería ser experto para axudar cando fixera falta e, así, honrar a memoria dos seus falecidos. No porto coñeceu os 2 irmáns e desde entón fixéranse moi bons amigos. Despois coñeceu a Olivia e Elvis, a Johnny, e agora o destino quería recordarlle o seu pasado, que era o que desexaba olvidar con toda a súa alma.